Manifesta que Escribe. e a escritura é unha acción. Manifesto eu que escribir ela así no seu tempo é unha acción. Contra os grillóns da escravitude, libre o seu pensamento. Manifesto o poema, o espolio, Dunha perenne miseria, as violacións, a roupa de cote puñeron mentiras, a injustiza social, sin abrigo tembra, os desafiuzamentos, embargáronnos todo, o abuso laboral, que se amargo pan nos ganan, dades o envolto en veneno, os éxodos. en errantes sordas, Manifesto eu que un poema con palabras da lingua que eu falo, que eu, non é aquela que bastardean nas máis ilustradísimas provincias. aínda hoxe é un manifesto. A miña infeliz patria, tan desventurada, aqueles que ten fama de honrados na vila, Galicia, ano 2017, 82 agresións sexuais. raposos de sangre maldita, Galicia, ano 2017, 6.436 denuncias por violencia de xénero. vendeu má justicia, Manda, fato, rabaño. dun golpe, na bella varanda, Un corpo fala, arrima o seu seo e no frío da reixa tatua incisións. traspasa as nosas carnes, estas migallas de liberdade, Alertou, tenteámonos nós complacentes aos rostos que nos cegan. aquelas escuras e valerosas heroínas que viven e morren levando a cabo feitos maravillosos por ser sempre ignorados, Manifesta que existen, de humanos, seres a compauta línea, polas fronteiras pechadas e columnas nómades en fronte ao arado. escrito en medio de todos os desterros, Manifesta que sabe que non escoita. do meu dor sin igual, e a miña afrenta traidora se mofaban. Prende o computador, algún dispositivo, ladran. Manifesta que o poema é o lugar onde a voz afía. A sombra, Indóciles, nos camiños desertos, eses versos. cantos de independencia e liberdade, Manifesto, acción que se inunda e anega. cantarte ei.